Ao mesmo tempo que Javier Gómez Noya batíase o cobre en Alemania, as rapazas do clube Triatlón Ferrol acadaban outro éxito importante para o clube. Conseguían o ascenso á máxima categoría de clubes do triatlón nacional, o facían en Almería. Tres equipos ascendían da segunda a primeira e as nosas o fixeron por todo o alto, acadando o triunfo final na clasificación. O ano 2011 está a ser histórico para o clube local, o Triatlón Ferrol. Son moitos e moi bons os resultados que chegan dende as diferentes competicións, dende a escola ata os veteráns. Pero se hai algunha sección que destaque de forma especial é o equipo feminino. As rapazas, pese á súa xuventude, van de éxito en éxito. Por suposto, a nivel individual, con medallas e grandes actuacións en probas nacionais e internacionais. Pero tamén por equipos, enfundadas no mono da entidade presidida por Cali Formoso. Un equipo que remata terceiro na Copa do Rei, disputada recentemente en Ferrol, é porque un dos mellores. Por iso, seu lugar é a primeira división, non a segunda. Ese ascenso foi precisamente o que conseguiron este fin de semana Melina e Camila Alonso, Miriam Casillas, Estefanía Sande, Sara Velo e Eva Teijeiro. O grupo Ferrolán buscaba en carreira unha das tres prazas que, ademais do podium, outorgaba o ascenso directo. E dende logo que atoparon. Primeiro o posto final para as departamentais, que fixeron bons pronósticos que as situaban como favoritas. Na proba do sábado hai que destacar principalmente o traballo de equipo. Se na anterior proba de Caranza a escadra andaba xusta de efectivos e as presentes tiveronse que multiplicar, en Almería todo funcionou a perfección. As seis triatletas lograron o obxectivo de puntuar, colándose na parte alta da clasificación. A nivel individual, o mellor resultado foi para Melina Alonso. A Ferrolá chegou a este momento da tempada nun gran estado de forma, en terras andaluzas o volveu a demostrar. Fixo en solitario prácticamente toda a carreira para cruzar a liña de meta en primeira posición. Non houbo que agardar demasiado para ver aparecer no horizonte as outras dúas primeiras espadas do clube. Miriam Casillas e Camila Alonso realizaron toda a proba en tándem e chegaron da man á meta, sendo terceira e cuarta respectivamente. O rendemento do trío principal foi o agardado, pero a clave para o triunfo e ascenso estivo na grande actuación que tiveron as outras tres compoñentes. Estefanía Sande continúa na dinámica positiva e firmou un séptimo posto. Sara Velo segue con problemas físicos que a limitan. Sen embargo, tirou de casta e tras un gran traballo na bici fixo segmento de carreira P e rematou na décima praza. A derradeira triatleta local foi Eva Teijeiro, que tamén foi artífice do éxito, ao chegar 5 segundos antes do corte, sumando uns puntos moi valiosos para a clasificación xeral. Despois, xa cos tempos na man, celebración das rapazas dun ascenso merecido e importante. Tanto para elas de forma individual como para a entidade a que pertencen, está a ser un ano especialmente bo, con podiums, medallas e ascensos, e coa xuventude por bandeira, que demostra que o relevo no triatlón departamental está garantido. Centrámonos agora na vela porque onte pechouse unha das regatas máis importantes que na nosa ría disputouse nas datas máis recentes. Falamos da segunda regata de vela lixeira Ría de Ferrol organizada polo Grupo Bazán. Foi un éxito de participación con preto de 80 embarcaciones comandadas por rapaces de entre 8 e 14 anos. O triunfo final na categoría Estrela, na clase Optimis, foi para o portugués Avides. A Ría de Ferrol encheuse este fin de semana de embarcacións de vela lixeira. Foi nese escenario no que disputouse a segunda regata deste tipo organizada polo Grupo Bazán en colaboración co Padroado de Deportes. Unha cita dirixida a rapaces e rapazas de entre 8 e 14 anos. Antes de arrancar, a cousa xa era un éxito. 80 barcos confirmaran a súa asistencia, chegados dende a nosa cidade, por suposto, pero tamén do resto de Galicia, Asturias, Canarias e Portugal. E os regatistas do país veciño, precisamente, abarcaron boa parte do protagonismo. Na proba Estrela, a da clase Optimis, o luso Francisco Avides de Oporto fíxose coa victoria, tras un intenso man a man que non se resolveu ata a derradeira manga. Lidiando tamén co clima, que máis ou menos respetou, os deportistas puideron ofrecer momentos de gran calidade antes de retornar a Porto. A primeira xornada tivo lugar o sábado pola tarde. Para ese momento estaban previstas tres mangas, aínda que ao final só puideron disputarse as dúas primeiras. O motivo, as difíciles condicións que tiveron que soportar os participantes e as súas embarcacións.
especialmente na segunda, que se disputou baixo unha chuvia constante e un vento forte. A toma de contacto dos regatistas coas augas departamentais foi mellor. O vento soprou cunha intensidade de 13 nudos. Na clase Optimist, o mellor foi Jorge Barcia, do Náutico de Coruña, por diante do portugués Avides e da viguesa Cerdeira, do Marítimo de Canido. Na segunda manga a cousa xa estivo máis complicada. Os 20 nudos que sopraban deixaron varios incidentes, algunha retirada entre as embarcacións. Sen embargo, disputouse, e varios dos nomes destacados no debut demostraron que eran os grandes favoritos. Neste caso foi o líbico Tirso Cerqueira que levou o gato a auga. Por detrás, o luso Avides e o herculino Barcia, posto que lle servía este último para rematar a primeira xornada ao fronte da clasificación xeral e ser optimista cara ao domingo. Pero no momento decisivo, o galego non puido manter a posición de privilexio. As dúas series dominicais dictaron sentencia, baixou un vento de 12 e 14 nudos, respectivamente. Barcia fallou na primeira manga e abriulle as portas ao luso para levarse o triunfo final. Os acompañou no podio Cerdeira, dando aínda máis cor galega ao podio. Despois, todos pasaron da auga á terra firme. Foi no recinto ferial de Fimo onde se realizou a entrega de trofeos aos mellores clasificados. Ali estiveron tamén o resto de vencedores e a dil de deportes Susana Martínez. Temos que salientar a Álvaro Varela e a Eduardo Alonso, que na clase Snipe deixaron o triunfo na casa para os anfitrións o Grupo Bazán. Foi un broche de ouro a un fin de semana intenso de vela, dentro dunha regata que vai medrando, que estás a consolidar como unha das probas importantes en Galicia, e ademais dirixida á base deste deporte con tantas posibilidades na nosa cidade. Ese onte rematou esta regata de vela, onte o fixo tamén o 3x3 de Santa Mariña, e xa falamos de baloncesto. Unha cita clásica que viviu a súa quinta edición dende o venres pola tarde. De novo éxito de participación, completo de 24 equipos competindo por ese triunfo e tamén nos diferentes concursos, por exemplo, a de triplas. Será esta a derradeira edición por parte destes organizadores dunha cita importante para o calendario baloncestístico galego. O 3x3 de Santa Mariña puxo punto final a unha nova edición. A cita organizada pola Agrupación Deportiva Santa Mariña despediu onte a súa quinta edición, probablemente a derradeira xa, debido á imposibilidade da xente que está detrás de continuar coa súa organización. Eso sí, o fixo de forma inmellorable. De novo moita participación e un gran nivel de baloncesto entre os equipos inscritos, que se foron ata os 24. O venres pola tarde deuse o pistoletazo de saída aos partidos clasificatorios para os cruces. Desta forma foronse queimando as roldas previas. Por tanto, na xornada dominical da tarde xogáronse os pratos fortes, en dos octavos de final ata o partido polo título, fixado ás 9 da noite. Xusto a continuación levouse a cabo a entrega de trofeos aos mellores do torneo. E aí hai que salientar a nomes coñecidos por todos. O primeiro clasificado foi o equipo Los Pitufos, formado por Alberto Seco, Armenio Pazos e David Cela, que desto saben un rato. Ademais, Seco foi nomeado o xogador máis valioso do torneo. O triunfo para o trío departamental chegou tras derrotar nunha intensa final a los vaqueros, como tamén xogador do Ferrol CB Alejandro de la Vega, Antón Amado, Lois e Iago. O podium de honra como terceiros pecharon 4 pés para un banco, con David López, Paula Cuiña, Marcelo e Marco Calich. A actividade en Santa Mariña non quedou reducida únicamente aos partidos 3x3. Houbo máis cousas neste trofeo. Concursos, por exemplo, o da triplas foi a estrela. O sábado pola mañá, primeira criba para seleccionar os 8 mellores. O domingo pola mañá quedaron decididos os 4 finalistas, que mediron o seu acerto xa pola tarde nas semifinais e no man a man final. Para este derradeiro duelo quedaron Carlos Lago e David López, sendo este último o vencedor tras sumar un total de 18 puntos. Toda esta actividade acompañada de diferentes sorteos que se foron intercalando entre os partidos. E non hai que esquecer o capítulo de premios, o torneo importante tamén neste apartado, xa que o equipo vencedor levouse 400 euros, o segundo clasificado 200, e o que pechou o podium 100, ademais de camisetas e bebidas que se regalaron a todos os participantes. Rematou deste xeito este 3x3 de Santa Mariña, coronando aos clásicos do baloncesto local. Nun principio non voltará, pero alo menos dixo adeus da mellor forma posible. Dende o verán de 2007, a organización traballou para consolidar este evento, escoitando as suxerencias dos participantes para mellorar en cada edición.
cunha alta participación, continúa a demostrarse que na cidade e na comarca hai moita fame de baloncesto.